O luns 25 de abril, o recinto de San Lázaro acollerá a tradicional Feira Cabalar de San Marcos. Nesta edición repartiránse 4.000 euros en premios nas preto de medio cento de categorías a concurso. Previamente, o sábado 23 celebrarase a Ruta Cabalar San Marcos Portus Apóstoli, que como novidade incorpora a primeira credencial equina para a futura peregrinación a cabalo a Compostela. E a incorporación na Ruta Cabalar e como xérmolo para unha futura peregrinación, que me adianto así, amigo Pepe, a dar a exclusiva, que está organizando o seu departamento e quen olla unha peregrinación a cabalo a Santiago de Compostela nos vindeiros meses de verán, e bueno, para abrir esa posibilidade, editouse e ideouse a primeira credencial equina do Camiño de Santiago. Parece increíble, pero ao longo dos séculos nunca estiveron os animales recoñecidos plenamente como os realizadores dese esforzo do Camiño a Santiago de Compostela. Nace co apoio de Portus Apóstoli esta credencial que foi presentada no pasado mes de xaneiro en Fitur, co Ministerio de Agricultura. Sen dúbida, tanto a feira como a Ruta Cabalar serán os pratos fortes das festas de San Marcos, 4 xornadas de celebración nas que se achegarán á vila as principais orquestras do panorama galego, así como grupos musicais de referencia. Temos un concerto de un grupo galego de primer nivel como é de Vacas o viernes. Temos a sorte de que fomos capaces de contratar a un grupo que está de xira internacional, que son argentinos, que é un dos mellores tributos do mundo de Queen, que é Dr. Queen, que acaban de estar ahora mesmo en Santiago enchendo a Sala Capitol, cobrando unha entrada significativa, aquí será totalmente gratuito. E despois, algo que tamén iniciamos, xunto con esta terceira ruta Cabalar, Portus Apóstoli, tamén no seu momento iniciamos nós esa foliada de grupos da comarca, donde a veces se xuntaron casi 200 gaiteiros tocando xuntos, que será o domingo pola mañá. Dende a Concellería de Cultura apostarán este ano por adiantar os horarios de moitas actividades para favorecer a afluencia de xente durante toda a xornada, en apoio ao sector da hostalería e dos postos de feira, que levan 2 anos moi duros por mor da pandemia.